O 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol e ali o asesinan xunto a outras 17 persoas máis. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Bouza, con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. Quedan viudas, cada unha con 6 fillos, pero viuda dun rojo, irmán, pero irmá dun rojo. Eles vivían na Praza das Angustias e sei que continuamente entraban na súa casa a registros continuos, a romperles papeles, a quemarles libros, o sea, eso sí que o sei. Ao pouco tempo, o irmán maior de mi pai o moviliza e ten que loitar contra as tropas, con as tropas franquistas. E iso mesmo lle pasa aos dos fillos maiores de López Bouza, que ten que ser moi duro. Falando con familiares e con moitos familiares máis ou menos, cada un, pero tenemos moitas cosas en comuns. E unha cosa que hai en común é o silencio. O silencio durante anos sobre o que pasou. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.